dúas últimas lecturas, porque non fixemos a da pregunta do libro favorito, pero algunha lectura teremos que... Sí, fíjate, pero unha pregunta trampa, porque hai algo que alguén, que en Serán a xente non sabe, é que os libreiros somos grandes lectores, pero somos grandes lectores de solapas, de lapelas de libros, non? Porque cando desenvolves esta profesión é moi difícil, casi angustioso, bloquearte con un libro longo, en moitas páxinas. Entón eu creo que todos os libreiros simultaneamos moitas lecturas ao mesmo tempo. Si che podo decir que o último libro que lín foi o que presentamos o venres pasado na librería, Comerás flores, de Lucía Solla, un libro de libros del asteroide que, bueno, está tendo unha repercusión enorme. Cada cantas solapas convalida un libro? Ah, boa pregunta. Boa pregunta. Mira, nunca o plantexara, pero podemos chegar a un acordo, entón creo que podo admitir que levo lidos miles e miles e miles, milleiros de libros nestes 20 anos.